E van coñecer a Xosé Manuel, un veciño de Vigo que acaba de recuperar unha carteira perdida e con ela a fe na humanidade. Cando a extraviou en Tui levaba dentro máis de 500 euros e foron devolverlla á casa con todo dentro, ata o último peso. Xosé Manuel Segade e Alejandra non saben como agradecer á muller que lles devolveu a carteira. Estaban desesperados. Tiña toda a documentación e 540 euros dentro. O traballo de 3 días. Estamos en un momento angustioso por todo, la pérdida que fuimos, volvimos y nada, y el dinero y los documentos y que se trabaja mucho para poder ganarlo. Volveron ao aparcadoiro de Tui onde pensaron que lles caera a carteira e non atoparon nada, nin sequera puideron presentar unha denuncia. E cando xa estaban desesperados... Tuvimos la sorpresa ayer de que nos tocaron timbre en casa y nos devolvieron la cartera con todo el dinero, pero le quisimos recompensar, no aceptó. Segade contén as vaguas da emoción. Gracias a Dios y a esta buena gente que todavía existe y que nos da una esperanza de vida y de recuperarnos. Es realmente una situación muy buena. A súa gratitude é inmensa porque Xosé Manuel, que ten problemas de mobilidade, estaba agobiado cos trámites da documentación. Tamén apuntan que cada vez teñen menos caixeiros ou entidades para ingresar os cartos da recadación, por iso levábanos en riba.